Era visto. O outro feirante. Xa o teño. Moncho, acabo de concretar unha idea. Isto da crise agudiza o enxeño. Verás, teño un material defectuoso que estou desexando desfacerme del. E pensei en ti para levar o asunto. En min? En serio? Sí, seguro. Ti é a persoa apropiada. Adaptase ás túas características. Coas miñas características, Conócese que don Anselmo quere espallar o negocio e abrir outra sede da empresa noutro sitio e pensou en min, normal. Sempre souben que ia chegar este momento. Era visto. Pero que dis, idiota? O que vas facer é vendelo polas feiras adiante. E como vou facer? Home, colles unha furgoneta, cárgalo o material e ala, a coñecer o mundo. Que gran honor, don Anselmo, moitas grazas. Eu polas feiras adiante? Pero se non me chamou Dios por ese camiño, home, non é o meu mundo. Ixa non é a miña vida, home. Que fago eu entre toda esa xente, Cal é o meu horizonte de feira en feira? A ver, dime ti, Elvira, dime. Xa verás como te adaptas, Que va, home, que va, esa non é a miña vida. De que falo eu con esa xente, Faino pola familia, Moncho. Isto é o peor que me pasou na vida. Kevin, fillo, pídoche, por favor, non te avergonces de teu pai por ir de feira en feira. Pídoche, por favor. Non te preocupes, papá. Non me vou avergonzar máis de ti do que fago sempre. Gracias, fillo, gracias. Eu tiña unha reputación gañada, home, a base de esforzo e tal. E agora que? Agora todo a merda, todo ao lixo. Non será para tanto. Sí. Un home de éxito como a min, de éxito profesional, un triunfador. E agora, pola estrada adiante, de feira en feira. É o peor que me pasou na vida, o peor. Ánimo, Moncho. Moito ánimo. Levas muda. Ti cambia de calzós, faga ou non faga falta, Isto é moito. Mira. Marcho porque me teño que enfrontar a esta calamidade canto antes. Oiches, metinche uns bistais panados no tupper. Ti non pases fame nin frío, sin Grazas, Elvira, grazas. Por favor, pídovos, por favor, que me recordedes como era. Quero vos. Chámame inteligente ou clarividente, o que queiras, mamá. Pero a min dame que papá non lle gusta o de andar polas feiras por aí adiante. E volvín da miña primeira ruta. Que maravilla. Que tan equivocado estaba. Abriuse ante min un mundo novo. Un mundo cheo de aventuras e posibilidades. As feiras, O paraíso na terra. Unha vida auténtica. Todo o día na estrada. Ferro a fondo, ata que chegas ao sitio onde é a feira. Pois ali monta o teu tambuche e veña. A vender. Pero a vender como un loco, E non é duro iso. Que va, é unha maravilla. Eu síntome libre de verdade, sen ataduras. Non como a vos, home, que vos dades vergonza. Mira que pinta tendes. Non sei como aguantades esta vida anodina e convencional. Non, tampouco será para tanto. Que sí, home, que sí. Por non falarvos, do grande que é o mundo. Que tan grande é o mundo, e os confins da terra son inescrutables. Eu xa estive en máis alá de Asturias e de Zamora. É impresionante, amigo. E como é todo iso? Din que o mundo alá fora é exótico e cheo de cosas insólitas. É verdad todo eso. Todo eso é verdad. Asturias, por exemplo, é unha maravilla. É como isto, pero sin uralita nin alcoholitos. Que pobreza. No, eso pensaba eu ao principio, pero... Que va, cambias de opinión. Ao final, decataste de que cada sitio ten os seus costumes. Podía ver en primeira persoa como me admiraban cada vez máis. Pois sí, amigos, estiven en sitios increíbles, De Foz a Baiona, de Baiona a Ribadeo, de Ribadeo a Sada, de Sada a Ribadavia, de Ribadavia a Cospeito. Sitios increíbles, home. Madriña, que exótico soa, non? Que maravilla. E o mellor de todo é que falan todos como a nós. Sí, con outros acentos, pero enténdeste con todo o mundo, É unha maravilla, me dá justo. Enténdeste con un de Cospeito, que manda carallo. E como faz para vender? Ao principio estaba algo achicado, non sabes, algo cohibido, pero despois dixen eu, hai que facer como eles, Moncho, berrar e ao carallo. E ao final animaste. Venga, que la que sabe se aprovecha, Maruja, lo estamos vendiendo, lo estamos comprando, el destornillador a 5 euros, Maruja, que me lo quitan de las manos. Non entendo nada, pero eu quero un deses. Non, eu tamén. Veña, toma outro viño, amigo aventureiro. Quieto, teño que marchar, vou para a Bañeza que hai unha feira bárbara. Amigos, a aventura chama por min. Pero aí vai, un home libre, un cidadán do mundo, Molino. Que vida de luxo leva. La Bañeza, Zamora. Iso ten que ser precioso, non? E como puiden estar eu tanto tempo sen coñecer a liberdade do feirante? Que vida máis triste e penosa levaba eu antes, carallo.
Ay, mira, Peláez, lo mismo que te digo una cosa, te digo la otra, que no soy amigo de todas. Pero la gente habla maravillas de la ruta de la Terra Chá, Y gente buena y muy gastadora, sí. Sí, bueno, nos vemos en la ruta, Peláez. Hasta luego, hasta luego. Buah, papá, pero en que falas? Así é como nos entendemos os moinantes entre nós e os feirantes. Unha maravilla. Este era Peláez de Zamora. É o que leva os cochitos de choque, non sabes? Chámalle cochitos chochones. Un chaval estupendo. Un pájaro, como decimos en la ruta. Os cochitos chochones. Buah, a verdade é que o nome xa soa maxia, Papá, estou moi orgulloso de ti, Buah, encantaríame ver de novo como faz na feira, así como falas. No, home, no. Viña, por favor. Que no, home, por favor. Sí. ¿Seguro? Sí. Va, está bien. A ver, la que sabe se aprovecha. Venga, Maruja, que me lo quitas de las manos. Venga, ya estamos vendiéndolo, ya estamos comprando. A ver, mira este teléfono móvil, Maruja, mira este destornillador. Ay, venga. Buah, papá, estou moi orgulloso de ti, Claro que sí, neno. Ia facer unha ruta dunha semana inteira, Unha semana na estrada, unha semana de liberdade, unha semana cos meus amigos, os feirantes. Unha semana? Pero onde vas dormir? Mira, por favor, na ruló de Peláez, dos cochitos chochones. Ten unha ruló bárbara, e déixeme dormir ali, se lle pago, claro. Ás veces tamén me deixa levar a taquilla e coller as fichas dos cochitos de choque. Buah, que sorte, papá. Non sabes ti ben. Buah, unha maravilla. Cando colla as fichas, sénteste o home máis importante do mundo. Sabe Dios que andas comendo por aí. Que dixo? A alimentación de primeira, é o propio das feiras. Pulpo, churrasco e esa maravilla da natureza que é o churro recheo de crema e bañado en chocolate. Ui, que rico. Oh, que maravilla. Un churro deses ten todo o necesario para a alimentación diaria dun home, Despois tamén estás unha semana para botalo fora. Vai a digestión, pero é para beber viño de Aragón. Triqui, san, rico e sen química. Moncho, por favor, non marches, non nos deixes, por favor. Elvira, non me pídocho. pidas eso, por favor, Non me pidas eso. E por fin atopei a miña vocación, muller. Esta é a vida que sempre quixen levar. Por fin son completamente feliz. Sinto que te estou perdendo. Mira, non me chantaxees, Non me chantaxees. Este é o meu camiño. Familia, teño que marchar. Perdémolo, mamá. Sí, fillo. Vexo a papá diferente. Vexolle grandeza na mirada. Iso é che do viño de Aragón. Rompín con todo. Deixeino todo atrás. Pero é que teño que perseguir o meu soño. As feiras. Teño que ir por material ao almacén e despois, como decimos os feirantes, carretera e manta. Pancho, que estás facendo? Estou collendo material para as feiras. Sí. Marcho agora mesmo. Sabe que? Vou ir a Portugal, cruzar o charco. Desembarca todo, non vas a ningún lado. Ti sabes lo que estou pagando eu por permiso de feirante e, sobre todo, en multas de velocidade. Por favor, don Anselmo, non me veña con esas, home. Como vou andar eu fixándome nos radares, nos controles, Os feirantes somos xente libre, vivimos ao límite sen ataduras. Ah, en comer. Como podes gastar tanto en comer? Bueno, porque hai que invitar aos chavales. Un día invitas a Nieto, dos coches de choque, outro día invitas ao da Tómbola Maravilla, outro día invitas a Lema, o de escopetas el Tirín. Son gastos de representación que O se tirín chaman. voucho dar eu a ti. Como podes ter esta factura por dormir nunha ruló? Gastas ti máis dormindo nunha ruló que a xente normal nun 4 estrelas. Era visto. Pero, a ver, don Anselmo, recapacite. Como lle vou discutir o prezo do catre a Peláez? Os feirantes non facemos eso. Mire, temos un código de honor que hai que respetar e cumprir. Pois acabouse todo iso. Contigo nas feiras perdo cartos. Pero é o meu soño, don Anselmo. Eu na estrada, facendo ruta, síntome un home libre. Mancho, sabes onde me meto os teus soños? Veña, acabouse co conto, recolle todo iso. A ver, por favor, déixeme facer polo menos a última ruta, a da Terra Chá. Mancho, nin terra chao. Veña, a recoller. Que desgracia máis grande. Pero que vai ser de min agora, sin poder ir de feira en feira? Eu non quero volver á vida monótona e aburrida que tiña antes. Que vai ser de min? Veña, Monchomi, intenta animar todo. Cala a boca, puso, cala a boca. Cal é o meu horizonte agora? A ver, dicidme, cal é? Bueno, saberás como te volves a adaptar a isto. Podo, Lino, non podo, que vou adaptar. Que vida me espera a min aquí, en Lameiro, nesta merda de sitio, Botando de menos sempre aos meus compañeiros de liberdade, os feirantes. Aquí voume murchar, home, voume murchar como un... Bueno, xa verás como che vai pasando, xa verás. A vos é moi fácil falar, porque non coñecestes esa vida, La Bañeza. Xa é un paraíso, home. Agora non entendedes nada. E así rematou a miña vida de liberdade e de felicidade. Era visto. Volví á vida de sempre, sen satisfaccións. Bueno,
algunha satisfacción inesperada aínda me quedaba, Podo che pedir un favor? Que do que queiras. Faime outra vez o que dicías na feira. Claro, porque a muller xa está, Ti fai, non veña. Bueno, como queiras. Venga, que me lo quitan de las manos. Venga, ya estamos vendiéndolo, ya estamos comprándolo. Mira que destornillador, Maruja. Venga, la que sabe se aprovecha. Ai, Moncho, como me pon de feirante.